Olá, pessoal, boa tarde a todos e todas. É com imensa alegria que nós daremos início hoje ao primeiro seminário de formação docente em geografia, dialogando com experiências internacionais. Eu sou a professora Glauciana Alves Teles, sou docente do programa de pós-graduação em geografia da UVA. E este seminário, ele é realizado no contexto da disciplina de formação docente, de formação e profissionalidade docente em geografia, né? Então, nós temos como público hoje os nossos alunos da primeira turma de doutorado em geografia, os alunos do mestrado, alunos do programa de bolsas de iniciação à docência, do PIBID, no qual também eu coordeno na universidade, e mestrandos e doutorandos de outros cursos, né? E também professores e professoras, pesquisadores e pesquisadoras que se interessaram e se inscreveram, né, no curso. Então, desde já dou boas-vindas, né, a todos e todas nessa tarde. São 14 horas e 11 minutos aqui em Sobral. Está uma tarde bem ensolarada, né, bem propícia para a gente ouvir hoje, né, o nosso convidado, que é o professor Souto. Antes disso, eu gostaria de chamar também o professor Sérgio Claudino, que divide essa disciplina comigo no programa de pós-graduação, né, no qual a gente já iniciou. E o professor Sérgio, ele tem um papel fundamental nessa interlocução com os professores, colegas, né, que são professores que também são pesquisadores da formação docente em geografia. Então, desde já, agradeço, né, ao professor Sérgio também, ele está no Brasil, né, mas não está aqui conosco, nós até tentamos, né, que ele estivesse nesse momento conosco, mas ele está cumprindo uma agenda bastante extensa do projeto que nós propomos, né. Professor Sérgio, boa tarde, seja bem-vindo, né, aqui à UVA novamente. Muito boa tarde. Uma saudação, em primeiro lugar, se me permitem, para a minha querida amiga, a professora Glauciana, aqui desde Florianópolis, eh, e, se me é permitido, desde o berço do projeto Nós Propomos no Brasil, visto que foi foi a Universidade Federal de Santa Catarina e em Florianópolis, com a professora Sandra Mendonça, que o projeto se iniciou pela primeira vez fora de Portugal e, portanto, tem um sentido muito grande para a identidade do projeto que nós propomos, que nos desafia a praticar a cidadania, e eu quero dizer que nós estamos muito felizes. Permitam-me, não é este o objetivo desta transmissão, mas eu saio daqui com a notícia de que neste lugar histórico do projeto que nós propomos vai ser reiniciado o projeto. Eu agora tenho a honra de ir apresentar o professor Souto Gonçalves. Uma breve apresentação, a professora Glauciana vai concretizar um bocadinho mais o currículo, para então os estudantes do primeiro curso de doutoramento em Geografia da UVA, e portanto na qual em que se insere esta sessão. É uma grande alegria. Eu saúdo-os de novo, e eu saúdo então todos os colegas, todos os ouvintes que estão espalhados pelo Brasil e fora do Brasil. E, portanto, é uma alegria termos aqui 80 participantes nesta sessão. Eu quero dizer apenas que o professor Souto Gonçalves é uma referência maior, na realidade, é a referência maior da educação geográfica do espaço ibero-americano. Eu conheci-o em 1989 na Universidade de Lisboa,
para onde ele foi convidado. Eu tinha feito uma tese de doutoramento em Geografia Urbana sobre a cidade de Vigo, e, portanto, ele habita habitualmente em Valência, mas é um convicto, um fiel galego, e isso também nos aproxima um pouco, não é? E disseram, e quem fez parte da tese de doutoramento, o professor Jorge Gaspar, disse: eu estive numa tese de doutoramento de uma pessoa que era muito boa, que é muito boa cientificamente, e ele trabalha no ensino de geografia, e então o professor Souto, desde então, tem marcado a educação geográfica em Portugal, e muito no espaço ibero-americano. Acima de tudo, é um amigo e eu queria salientar a coerência, a coerência entre o seu discurso e a sua prática. Ou seja, eu vou dar até dois pequenos exemplos. Ele publica em 1998 um livro, Didática da Geografia, edições Serval, mas para ter uma proximidade maior, porque ele já estava na formação de professores, ele abandona um centro de formação de acompanhamento dos professores da comunidade valenciana e vai para a escola, porque não se pode escrever sobre ensino de geografia afastado das salas de aula, afastado dos alunos. Eu gostaria de saber quantos de nós estariam disponíveis para abandonarem a situação de formadores de professores num centro e irem para a sala de aula. Depois, o segundo sinal importante de coerência é o facto de estar há 2 anos, 2 anos, três, penso que 2 anos, 2, 3 anos aposentado, mas continuar a trabalhar, continuar interessado na educação geográfica e na formação de professores, porque isto não se trata só do emprego, trata-se, na realidade, de uma causa. E, portanto, ele aqui está, e até dando conta de iniciativas e de diligências que continua a fazer, no quadro de projetos também do nós propomos, neste caso na comunidade valenciana. E, portanto, eu agradeço à professora Glauciana para já ter-me convidado para me candidatar e fui aceito pela Universidade Estadual do Vale do Caraú como docente colaborador para estar aqui e, portanto, eu deixo uma grande saudação desde Florianópolis, desde Floripa, a todos os que nos escutam e, em particular, para a professora Glauciana e para o professor Souto. Ambos meus amigos. Muito obrigado. Obrigada, professor Sérgio. Eu fico muito feliz em estar ao lado de dois grandes professores, né, que dedicaram a vida inteira a estudar educação geográfica. E mesmo depois, né, que o professor Sérgio também está reformado há pouco tempo, né, continuam trabalhando e muito mais do que até no tempo que estavam, né, mais vinculados à universidade. Isso é importante, porque também todos nós, né, temos esse prazer, né, de partilhar também as experiências que vocês têm acumuladas ao longo de tantos anos, né, de trabalho e também de amizade, né, pelas suas palavras, né, professor Sérgio? Então, gente, eu vou fazer uma breve apresentação do professor José Souto, tá? E depois ele mesmo vai falar um pouco dele, né, antes de começar a sua intervenção, tá? O professor José Manuel Souto Gonzalez é doutor pela Universidade de Santiago de Compostela, professor titular e catedrático honorário da Universidade de Valência, da área de didática das ciências sociais. Antes, foi catedrático de Geografia e História e de ensino secundário. Foi professor de formação permanente de professores, professor colaborador de formação inicial nas universidades de Alicante e Valência. Também dirigiu o programa de formação sindical em CCOPV
e foi diretor de estudos estratégicos do Eixo Atlântico, né? Pacto Municipal de 34 municípios entre Galícia do Norte e Portugal, e diretor do Conselho Diretivo do Geofórum, que ele vai falar um pouco também o que é o Geofórum, né? Que é o Geofórum Ibero-Americano de Educação. Seus interesses se centram na didática da geografia e no ordenamento do território e urbanismo da Eurorregião do Noroeste Peninsular. Já tem publicado diferentes livros e artigos, né, sobre essas questões. Também tem sido diretor de docência de teses de doutorado, né? Eu acredito que seja orientador de teses sobre ensino de geografia e ordenamento do meio, né, da região de Ilhas Baixas. Ademais, dirigiu memórias de licenciatura sobre as mesmas temáticas. Também formou parte da equipe de investigação sobre formação de professores e sobre ensino de história, programas subvencionados pelo Ministério da Educação, né? Foi expositor de diversos congressos internacionais sobre educação e geografia. Também forma parte do Congresso de Redação e assessor de diferentes revistas universitárias e internacionais. É coordenador do projeto educativo Geoclio, que desde 1989 vem desenvolvendo sua produção de campo na formação do professor, investigação educativa, elaboração de materiais didáticos. E forma parte de diversos movimentos sociais, integra, né, e culturais de Valência e Galícia, colaborando com a difusão do conhecimento crítico que permite transformar as condições sociais do cotidiano. Então, professor Souto, seja bem-vindo, né? O nosso público aqui, a nossa primeira turma de doutorado em geografia, né? E da linha de ensino de geografia e formação de professores, alunos de mestrado, de graduação, e diversos professores do Brasil também, e alunos, estudantes de pós-graduação que se inscreveram no curso. Muito obrigada, professor, pela sua presença. Muy ben, moito obrigado eu polo convite e tamén por estar en medio de persoas que dedican, como eu, o seu entusiasmo a formar a profesores para o ensino da geografía, para que faciliten a aprendizaje de outras persoas a ser cidadáns, ese concepto de cidadanía territorial que está a difundir o profesor Sergio Claudino, pareceme moi pertinente nestes momentos onde há un movimento global e tamén local de destruir as bases éticas, cívicas e tamén políticas da democracia constitucional. Por tanto, eu diría que é un placer para min estar aquí convosco e, sobre todo, intentar, a min gustaríame que fora en directo, isto en vivo, para poder intervir as persoas que están escoitando, que me interrumpiran e que me preguntaran, pero, en calquera caso, supoño que a través do chat ou despois poden facer calquera precisado sobre o que eu expoñer. Pois, ótimo. Será permitido fazer perguntas, tá, professor, ao final, e nós colocaremos para você. Todo o que quiser. Eu esqueci de falar antes. Eu intentarei circunscribir a miña palestra aos 45, 50 minutos e despois gustaríame iso que fora máis unha conversa con outras persoas. Ben, eu quisera falar, tal como me propuso a profesora Glauciana, que ten un programa de doutoramento moi preciso, moi ben estructurado, sobre experiencias na formación de profesores en España. Entón, eu enfoquei esta palestra, esta conferencia, para persoas que queren facer o doutoramento, é dicir, que teñen interés en facer mestrado, doutoramento, pesquisa, por tanto, sobre que o que sucede nas aulas da geografía escolar no que nós chamamos ensino primario e secundario, que vos chamades ensino fundamental, ensino medio. A min gustaríame facer unha pequena aproximación
ao que pasou en España, comparando tamén con algunhas cousas que eu sei de Portugal e de Brasil, para que se poda intentar entender desde a escala iberoamericana cales son os problemas que temos na praxis escolar no momento de que estamos traballando con crianzas desde os 3 anos ata os 18, 19 anos. Entón, se pasamos a seguinte slide, a seguinte diapositiva que dicimos en España, podemos ver o esquema do que eu quixera falar. Eu, en primeiro lugar, o que quixera é mostrar cales son as diferencias entre a geografía e a historia que se ensina en España no século XIX-XX e o que se pode ensinar no século XXI. O proceso histórico, o contexto histórico é moi importante. Por que digo isto? Porque todas as persoas que teñen experiencia de entrar nun aula con crianzas, con adolescentes de 10, 15, 16 anos, saben que eles están moi mediatizados por todo o que é o contexto cultural e o contexto tecnolóxico onde viven. Isto que significa? Isto significa que hoxe, por exemplo, no ano 2025, ti entras nun aula de ensino secundario e os alumnos están intentando utilizar o telemóvel, inda que este prohibido, por lo menos aquí en España, xa hai un consenso en que hai que prohibir os telemóveis, a non ser que o profesor ou profesora diga ímolo utilizar para actividades educativas. Porque están a intentar distraerse. Tamén, por outra parte, desde o punto de vista cultural, moitas veces o que nos intentamos ensinar ten pouco interés para o que son as súas preocupacións precisamente polo cotidiano que antes falábamos. Isto que significa? Isto significa que un profesor ten que ter moi en conta, ten que estar moi atento ao contexto tecnolóxico que transmite información que chega ás mentes, ás cabezas dos alumnos, e tamén ten que estar moi atento a cal é o mundo cultural que rodea as persoas. Entón, eu diría que desde que se institucionaliza a geografía como materia escolar no estado do século XIX ata os anos 1960 e 1980, a geografía e historia, por lo menos en España é moi claro, é unha materia que vai destinada a formar as élites, os que van gobernar o país. E isto por qué? Porque os que podían participar da democracia ata 1950-60, en España a partir, sobre todo, da República de 1931, eran moi poucas persoas. E para esas persoas era para os que iba destinado ao estudio da geografía e iba destinado ao estudio da historia. Isto é un modelo que eu xa sei que en Portugal é o modelo e en Brasil a geografía está separada da historia, pero o modelo predominante en Europa, sobre todo a partir de Francia, é ligar a geografía e a historia. Por que? Porque a geografía e a historia daba unha cultura ás persoas que tiñan que gobernar os países de cal era a orixe do país. Sempre a historia preocupouse por ir buscar sempre o máis antigo para darlle relevancia ao país. Este país é moito bon porque é moi antigo. E incluso agora en Europa moitas veces falase da cultura medieval como se fora moi importante, cando a cultura medieval era un mundo feudal, era un mundo sen organizar dereitos, era un mundo onde a palabra de Deus era sacralizada e se utilizaba por algunhas persoas para gobernar. Por tanto, esta idea da historia como algo profundo, como algo que daba unha potencia ao país que era máis antigo, iba ligado á geografía. E a geografía, fundamentalmente, o que intentaba era crear unha armonía entre as persoas e o territorio. As persoas se adecúan, se van a estar axeitadas a ese territorio que lle permite crear un desenvolvimento económico, en teoría, para todo o mundo, inda que non sabemos
que despois había moitas diferencias entre unhas persoas e outras. Por tanto, aparece aí un concepto que é o concepto de país, e un concepto moi xeográfico. A formación patriótica o que trata é de formar as persoas para que non discutan, para que obedezcan, para que non debatan, para que asuman o que lle manda o poder. Por tanto, a geografía e a historia en España van estar moi ligadas aos mitos, ao mito de armonía entre o territorio e as persoas, ao mito de que o país foi fundado por orixen divina ou por orixen das primeiras populações. Isto muda no século XXI. A seguinte slide, por favor. Na seguinte slide que imos ver agora son as mudanzas sociais na transición para o terceiro milenio, onde estamos a vivir agora. Aquí há unha nova organización mundial. É o que se chama a globalización. E é o control das finanzas desde os grandes centros de Wall Street, da Bolsa de Londres, da Bolsa de Frankfurt, ou de Tokio, que gobernan os grandes investimentos que dan lugar a produción de consumo inmediato. Consumo téxtil, consumo electrónico, consumo de ocio a través do turismo. Isto é algo que se está a gobernar nunha escala global, a través das finanzas. Pero en España aparece tamén a ideoloxía territorial das comunidades autónomas. España ten 17 comunidades autónomas que sería como Brasil cos 25 estados, 26, ¿no? Con o Estado Federal de Brasilia, creo que é así. Entón, que significa isto? Significa que ao mesmo tempo que existe a globalización, existe a identidade territorial para que as persoas se vinculen a un determinado territorio. Isto vai crear conflictos que poden dar lugar a actitudes xenófobas e racistas. Isto pode dar lugar a que se plantexen o que fai agora, por exemplo, Donald Trump, os aranceis para protexer o país, para protexer un territorio determinado frente a outro. Por tanto, estamos nun mundo moi contradictorio, moi contradictorio. Estas ligaxoes entre a identidade local como se fora absoluta, como se o territorio fora único, e a globalización como se fora unha apertura do mundo para disfrutar de todo o que existe e para que podamos estar contentos coa vida que estamos a viver, é unha, eu diría, utilizaría unha palabra que aquí en España se utiliza moito, que é unha performance. É algo como mostrar o que é para que ti te convenzas de que esa é a realidade na que estás a vivir. Ao final, o que aquí en España moitas persoas din é o que hai, eu non podo facer nada, é o que hai. Por tanto, é o que hai, que o que se pode facer é controlar desde a forza as relaxoes internacionais. E podes matar a todo un pobo como agora o pobo palestino e non podes facer nada. Estáse a atacar a Ucrania desde Rusia e non podes facer nada. Estáse a impoñer un determinado modelo sanitario e non podes facer nada. Está os povos a mellor que queren ter unha certa autonomía, pero cando pasan dun certo umbral se lles para. Entón, aquí aparecen unha serie de problemas que están sinalados aquí á dereita coas seguintes palabras. Por unha parte, están as desigualdades globais e as identidades locais. Eu penso que aquí a geografía, e, por exemplo, a través deste gran proxecto de Nos Propomos, ou a través, despois, da reflexão que intentamos facer a través do Geoforo, intentamos crear unha conciencia iberoamericana do que é a globalización e as desigualdades que provoca. Non podemos creer que a globalización significa que todo o mundo é igual dentro do mundo das finanzas, dentro do mundo da telecomunicación, dentro do mundo dos youtubers, dentro do mundo das redes informáticas. Non. Cada un ten un lugar determinado
en función do capital económico e do capital cultural. E iso permite que ti te podas vincular a outras persoas para defender unha determinada territorialidade que non pode ser exclusiva, que ten que ser integradora, porque no mundo actual as migrasoes, os transformasoes, os cambios que existen de posada de lugar, implica unha multiculturalidade en cada un dos lugares onde vivimos. Por tanto, a partir de aquí van a aparecer uns dereitos dos cidadáns que están vinculados á liberdade do consumidor. Vaise ligar directamente a cidadanía á capacidade de consumo. Por tanto, unha persoa que teña máis capacidade de consumo será unha persoa que ten máis capacidade de ser cidadán. E iso é moi grave, porque iso significa que haberá unhas persoas que estarán sempre desexando consumir máis para poder ser cidadán. E isto vai dar lugar a que o planeta, a Terra, vaya a soportar unha intensidade de consumo impresionante de auga, de electricidade, bueno, de enerxía, de consumo de produtos perecedeiros que son os que teñen sempre unha obsolescencia, é dicir, que rapidamente finalizan a súa vida útil. E, por outra parte, o que vai existir é unha invasión da intimidade. É dicir, os mass media van invadir a vida do cotidiano das persoas que viven na familia para facerlle ver que o seu destino é ser consumidor. A súa finalidade é ser unha persoa que consuma, que utilice os bens que lle proporciona o comercio mundial e que así será feliz. E isto dá lugar a novas relaxoes de traballo. Hai persoas que veñen a España a facer os traballos que os españois xa non queren facer. E isto por que sucede? Pois isto sucede porque o mundo do traballo foise estructurando en función duns salarios totalmente precarios, totalmente mínimos, para aquelas persoas que teñen menos capacidade de cidadanía. Porque as persoas que veñen a España a traballar son persoas que necesitan 3, 4 anos de traballo en España para regularizar a situación. É dicir, hai unha serie de trabas administrativas que impiden que esa persoa que está aquí en España, vamos a supoñer unha persoa que ven de Brasil a España a traballar, vai necesitar 3 anos de superar unha serie de trabas administrativas para poder regularizar a súa situación. E en esos 3 anos o van contratar de forma precaria, de forma diversa, de forma escravista moitas veces, porque el non ten a capacidade de defender a súa cidadanía, porque non é cidadán. Entón, isto é un problema moi grave para a geografía e que a geografía ten que asumir, que hoxe o mundo invita a que nos movamos, a que fagamos moito desplazamento, moito deslocación, pero está a poñer unha serie de trabas que proceden de esa identidade local que se quere conformar como algo exclusiva. Esta contradisoe entre as desigualdades locais e as identidades locais é algo que ten que traballar moito a xeografía. Entón pasamos a ver como isto vai... Damos a seguinte slide, por favor, Glauciana, para ver na seguinte como isto vai dar lugar a moitas mudanzas en España. En España existía un problema que era a dictadura do general Franco, como a dictadura dos militares que tivechedes vos en Brasil, ou como a dictadura de Salazar que houbo en Portugal, ou as dictaduras de Mussolini en Italia, as dictaduras de Hitler en Alemania, eu creo que a dictadura de Trump en Estados Unidos, que leva o mesmo camino das dictaduras de hai 100 anos. Por que se caracterizan estas dictaduras? Por transformar aos cidadáns en súbditos. É dicir, as persoas xa non son consideradas cidadás, senón que todas as persoas son súbditos que teñen que obedecer. E para isto hai que mudar a educación. O primeiro que fai o goberno de Franco cando se levantan armas contra a República é mudar a educación. O primeiro que di é que todos aqueles profesores que ensinaban
un ensino laico, que estaban a favor das libertades, que facían clases onde estaban as raparigas cos rapaces, é dicir, nenos e nenas, todos isos tiñan que ir fora do sistema. E tampouco se podían admitir aquelas persoas que estaban a ensinar que o alumno, a crianza, podía ter unha capacidade creativa. Todo iso desaparece. E entón se promulgan unha serie de leis educativas no franquismo que anular todo tipo de educación cidadá. A educación ten que ser religiosa, conservadora e, sobre todo, unha educación que dera lugar a que se convertira España nunha patria única e que todo o mundo tiña que estar orgulloso de formar parte desa patria única que era España e, sobre todo, tiñan que estar todos moi contentos de ter un caudillo, un jefe, o general Franco, que mandara. Agora ben, a partir dos anos 70, a entrada do capital europeo, a entrada do capital americano, vai ir dando lugar a que estas leis xa non foran aceptadas, obedecidas pola ciudadanía. E, ademais, sempre hubo persoas, en todas as dictaduras existen moi valientes, que foron capaces de enfrentarse á dictadura creando grupos de renovación pedagógica e outras maneiras de entender a educación. Todo isto iba acompañado en que a educación era o paso previo ao traballo. E, así, no ano 1970, ainda en franquismo, a Lei General de Educación, que está aí, di que o ensino ten que ser obrigatorio estos 14 anos. Por qué? Porque agora empezas a ver que o problema dos nenos que estén na rúa é que poden crear algún problema, porque poden xenerar, por unha parte, a queixa dos pais de que non os poden aguantar todo o día. E, en segundo lugar, porque as crianzas de 14, 15 anos podense organizar para facer calquera falcatruada, calquera ataque ás institucións oficiais. Por iso, un dos obxectivos da primeira lei na democracia, a LOCSE, que está aí, é facer o ensino obrigatorio estos 16 anos, porque a idade na que se pode empezar a traballar en España era os 16 anos. Entón, fixarvos que o primeiro que fai a democracia é unir ensino e traballo. Di, hasta os 16 anos se estudia, a partir dos 16 anos se traballa. Sabemos que isto é moi fácil de dicer, pero moi difícil de levar á práctica. E, sobre todo, o que ocorre a partir da entrada en vigor da democracia en España é que, fixarvos, temos 1, 2, 3, 4, 5 leis. 5 leis en pouco tempo. Isto o que xenera no profesorado é un desconcerto e un agravio de estar molestos porque cada lei ten a súa jerga, as súas palabras chave, as súas modas pedagógicas, e isto creou moito malestar, está creando moito malestar en España. Porque as autoridades políticas siguen creendo que legislando poden mudar a educación. E iso é un gran error. Vostedes, un gran pedagogo, Paulo Freire, que decía que a educación non a moven as leis, sino que as moven as persoas. E que as persoas poden facer non outras novas persoas, sino poden intentar que esas outras novas persoas, o sea, os alumnos, podan pensar de forma diferente. Pois isto foi o que sucedeu en España, que a democracia entrou de mala maneira, entrou creando moitas leis e, sobre todo, unhas leis totalmente ideolóxicas, en vez de ser unhas leis efectivas para que o profesorado pudera ser creativo e pudera facer cousas novas. Cales son os problemas que se plantexan nestas leis? Nestas leis o que se plantexa é o problema de como organizar os conteúdos escolares. E no caso noso, a xeografía vai ir relacionada sempre coa historia, porque era a tradición francesa, é unha tradición académica que en Europa era máis importante. En Europa temos Reino Unido e Portugal, que teñen separada a xeografía e a historia, pero o resto dos países teñen ligados sempre xeografía e historia,
E en Iberoamérica sabemos que as ciencias sociais están en Chile, en Colombia, é dicir, en moitos países, en Argentina tamén, e en cambio está separada en Brasil a geografía da historia. Pero, ainda que estén relacionadas, siguen mantendo unha identidade. É como do globalização e identidade local. A identidade da geografía é estudar o palco onde se desenvolven os feitos cronolóxicos da historia. E aí hai, evidentemente, dous conceptos erróneos. A xeografía non pode explicar un palco sin explicar o que pensan as persoas dese palco. Cando un vai, por exemplo, ao teatro e está mirando un palco, está mirando o que se vai representar ali. E ten na súa cabeza unha expectativa do que vai suceder. E a cronoloxía é orden do pasado, pero non é explicação. Os factores que explican a historia son os condicionantes sociais, económicos, políticos, culturais que dan lugar a unha serie de feitos que se estudan e que se ordenan despois cronolóxicamente. Por tanto, aparece aí un problema de identidade das materias, de saber como van estudar os problemas do século XXI. E a xeografía e a historia, en esa relação que establecen unha relação propia do século XX, pero non do século XXI. Eu ainda diría de final do século XIX. É dicir, están postas, organizadas como Vidal de la Blas en Francia, que decía que a rexión, o sea, un trozo de territorio único é aquel que ten unhas características físicas recoñecibles e unha população que vive nese territorio, e Lavoisier, en Historia, que di que a orixen dos países é o que organiza todo o devenir histórico. Entón, esos conceptos que aparecen en Francia no final do século XIX son os que siguen identificando a xeografía e a historia. O meu planteamento, a miña idea, o que eu sempre defendín e que sigo a defender nas aulas de doutoramento agora e nas pesquisas que poda levar adiante, é que a xeografía ten que mudar a súa conceizao do mundo. Non pode ser esa materia que simplemente estude o palco, o territorio, desde o punto de vista descriptivo. Ten que entrar nas concepções que teñen as persoas sobre o territorio e ten que entrar na maneira que utilizamos o territorio para organizar a nosa vida cotidiana, a economía, a cultura. E o mellor exemplo de que isto é así é que en España aparece no ensino medio unha materia que se chama Ciencias da Terra. Claro, un pode pensar, como va a aparecer unha materia que se chame Ciencias da Terra se a geografía é Ciencias da Terra? Pois aparece porque a geografía non estaba dando resposta aos problemas de cambio climático, de inestabilidade ecolóxica, de destruxao dos recursos, do problema da enerxía con os bens non renovables. Entón, aparece unha materia que se chama Ciencias da Terra. Por tanto, inda que nós teñamos unha asignatura que se chame Xeografía e Historia e que falemos dun área que se chama Ciencias Sociais, a realidade é que a xeografía e a historia ainda están identificadas con materias que nacen no século XIX para explicar a patria, para explicar o país, para explicar a formación patriótica dos súbditos. E necesitamos virar. Entón, como isto vai sucedendo? Que é o que sucede? Pasamos, entón, a seguinte slide para poder ver o que eu quero plantexar. Os conteúdos didácticos, como estou a mostrar ou intento explicar na miña palestra, están moi caracterizados por unha conceizao clásica, tradicional, antiga da xeografía e da historia. No ensino primario, é dicir, o que serían para os alumnos entre 6 e 11 anos,
todo o que se intenta traballar aí é unha cartografía moi descriptiva. Unha cartografía onde os nenos dibuxan as provincias, as comunidades autónomas, os ríos, os montes, as capitais de Europa, porque agora Europa, a Unión Europea, aparece sempre nos conteúdos básicos da geografía, e despois, cando ten que relacionar xeografía e historia, é o que antes xa comentamos. O palco dos feitos cronológicos e a geografía. Son conteúdos enciclopédicos. Claro, isto non lle interesa aos alumnos, sobre todo porque teñen a expectativa de que en internet van a topar a mesma información que lle dá o profesor ou profesora ou o manual escolar. O libro didáctico vai explicar, pero de forma máis árida para eles, o que poden atopar en internet. Por tanto, estos conteúdos o que generan é apatía, desinterés e incluso a veces indisciplina. Outro día, nos chats estes de Nos Propomos, falábase de que había unha porcentaxe moi elevada, creo que se decía o 10%, de tempo que ten que utilizar o profesor en manter a disciplina para poder traballar na aula. En España xa é o 20%. O sea, unha quinta parte do tempo do profesorado vai en intentar manter a orden para poder traballar. Para decir, a ver, imos empezar a traballar. E eu sempre defendín que un dos problemas da disciplina está relacionado coa falta de interés e coa falta de participación do alumnado nas clases. Eu sempre recordo que as clases mellores eran aquelas que ti facías traballar a todos os alumnos con tarefas moi concretas. Un tiña que facer un resumo dun texto, outro tiña que organizar o traballo de equipo, outro tiña que buscar datos en internet, outro tiña que facer un mapa, outro tiña que planificar unha saída, outro tiña que recoller as impresoes que tiñan outros alumnos. Entón, ese traballo colaborativo que facíamos e que quedaba sempre no recordo dos alumnos é algo que é totalmente oposto a este modelo onde o profesor intenta e o libro didáctico intentan explicar un conteúdo que está xa fechado. Que é isto que hai? Que son os geofactores regionais, que a disciplina para os alumnos de unha variante curricular que non lle interesa. Entón, nós temos que mudar isto. E como podemos mudar? Pois na seguinte slide é o que empezamos a ver na formación dos profesores. A formación dos profesores en España está determinada pola diferente formación que se dá ás persoas que van traballar cos crianzas hasta os 12 anos e as persoas que van traballar despois dos 12 anos. Eu supoño que isto é moi semellante ao que facedes vos en Brasil. É diferente a formación dos profesores do ensino fundamental, sobre todo os ciclos medios, e o ensino secundario, o ensino medio que chamades vos, verdad? O ensino que son dos 15 aos 17, 18 anos. Bueno, que problema, ademais, aparece claramente en España na formación inicial? Que, si ben no ensino primario, es decir, os mestres que van dar educación infantil, educación primaria hasta os 11 anos dos alumnos, é un modelo simultáneo, o sea, van aos centros escolares, ven como funcionan ali as aulas e depois regresan. No caso do ensino medio, tanto o que sería aí o final do ensino fundamental de 12 a 16 anos como no ensino medio non obrigatorio, que sería aí o ensino medio de 15 a 18 anos, é o modelo consecutivo. Que significa isto? Que as persoas non se preparan para ser profesores ou profesoras acudindo ás aulas de ensino secundario, sino que estudian unha licenciatura en xeografía, en historia, ou en matemáticas, ou en física, química, ou que fora, e só despois fan un mestrado onde há un total de 100 horas para visitar as aulas, cando están acabando precisamente o mestrado. Isto é o que se chama un modelo consecutivo e que, desde o meu punto de vista, é
negativo para a boa formación do profesorado. O profesor necesita, o futuro profesor necesita discutir con outras persoas que teñen experiencia que é o que está a mirar nas aulas. Eu unha das pesquisas que lle teño máis cariño é a pesquisa que teño feito cos informes que realizan os alumnos que van ver as aulas de outros profesores. Esa observación que fan de aulas de outros profesores é a que lles permite replantear as súas ideas iniciais sobre a formación do profesorado. Por exemplo, dado que un profesor en España ten que dar aulas de geografía e de historia e os que acuden ao mestrado de profesor de secundaria só o 5% proceden de geografía e o 95% proceden 55-60 de historia e 40 de historia da arte, que son as tres carreiras, as tres licenciaturas, os tres graus que existen en España, pois non coñecen como se pode responder ante unha problemática, por exemplo, dunha enchente como a que hubo en Porto Alegre ou como a que hubo en Valencia hai pouco. Iso que se chama a DANA, unha depresión alta, unha depresión aillada en niveles altos, eso son a explicación do acrónimo de DANA en español significa depresión aislada en niveles altos da atmósfera que produce unha inestabilidade moi grande. Bueno, pois como eles non teñen moitas veces esa formación geográfica, pois o que tratan é de acudir ao libro didáctico. E o que pon o libro didáctico eles o repiten, pero sin entendelo moi ben. Entón, aquí temos un problema moi grande que é relacionar o que ti te formaches co que podes ensinar aos alumnos a partir das preocupacións dos alumnos, porque os alumnos sí que estaban moi preocupados por entender o que é unha dana. Pero claro, ti tens que explicalo a partir de conceptos que ti domines. Se non dominas eses conceptos, vas perdido. Por tanto, o primeiro problema que estamos a ver cando ti vas a unha aula de secundaria é que o profesor ten unha boa formación de historia e moi fraca de xeografía, porque son moi poucos os que estudaron xeografía. Segundo, os profesores todos que acuden aos centros de secundaria teñen unha experiencia moi escasa, apenas 100 horas, de observar, traballar cos alumnos na aula. Non tiveron unha entrada acompañado dun profesor experto na aula, moi pouco tempo. Entón, que é o que observan cando empezan a traballar? Están desesperados porque ven unha gran diversidade dos alumnos. E aquí aparece outro dos grandes desafíos que temos no ensino secundario con geografía e con calquera materia. Nos ensinamos para unha turma. A turma son 20 persoas e nos entendemos que hai un nivel medio. Ese nivel medio non existe actualmente. Porque non sabemos que as persoas aprenden individualmente. Entón, un dos desafíos que é un problema escolar que temos que abordar é a contradición entre aprendizaxe individual e ensino colectivo. Como podes integrar a aprendizaxe individual no ensino colectivo? Nos, a través da metodología constructivista, que é a que Sergio tamén adoptou no proxecto Nos Propomos, o que intentamos é que os alumnos vexan que o que eles pensan vai ser recollido por profesor no cadro da clase, por exemplo, para ser traballado e conceptualizado. Cando poden participar casi todos os alumnos, e sobre todo se están organizados en grupos, e ven que eles teñen a representación da súa idea do que pensan que é un problema no cadro da clase, eles responden activamente. E hai moito máis éxito. Pero claro, isto significa, primeiro, que tes que dominar unhas técnicas de aprendizaxe. E segundo, que tes que saber pasar da palabra, do vocablo, da opinión, ao argumento, ao concepto. E pasar de unha palabra a un concepto é difícil. E pasar dunha opinión a un argumento é difícil.
tens que estar moi formado. Bueno, pois isto é unha pesquisa fundamental que ten que integrarse na praxis. Sin embargo, en España, isto ainda non se logrou. Unha cousa é a pesquisa, outra cousa é a praxis. Há dous mundos, e esos dous mundos, se non se relacionan, vai ser moi difícil que se millore a praxis. Como intentamos facer isto? Vamos á seguinte slide para poder ver como podemos avanzar. Nos entendemos que a clave para facer isto é crear un proxecto curricular. Nos, no ano 1989, empezamos a traballar cun proxecto curricular que se chama GeaClio, que o tedes en aberto, poñedes Proyecte GeaClio, e se non, despois eu vos enviarei todos os links, e aí tedes materiais didácticos, conferencias, artigos, moita documentación en aberto. Bueno, pois nós empezamos no ano 1989 con este proxecto porque empezamos a traballar na pesquisa de que pensaban os alumnos de 12, 13 anos sobre o mundo, que lugares lle gustaba visitar e como esos lugares os representaban na súa imaxe personal, o sea, na súa aprendizaxe. Pois ben, aí foi onde vimos que alumnos de localidades próximas a Valencia o que estaban idealizando era Miami. Eles veían Miami e o confundían con Hawái, eles veían Miami porque aparecía moito nunha serie de televisión e ese era o mundo deles. É dicir, non era o mundo máis próximo territorialmente, sino o mundo máis próximo a través dos medios, dos medios de comunicación, en ese caso concreto a televisión. Pois ben, nos dixemos, a ver, aquí hai que formular un proxecto que poda basarse nun modelo educativo, pero que teña unha base social. Se non hai profesores, se non hai profesores que desenvolvan ese proxecto curricular, non podemos facer nada. Entón, empezamos a traballar con ese modelo educativo que se basaba nunha pesquisa educativa. Nos dixemos, en vez de traballar a cidade, imos traballar os problemas da habitación. En vez de traballar o medio físico, imos traballar os problemas da interacción do medio e o ser humano. É dicir, en que momento nos estragamos o medio e en que momento o aproveitamos e o conservamos. En vez de traballar a populación, imos ver os problemas da migración e que todos somos migrantes no mundo. En vez de ver o problema dos estados, imos ver os problemas das fronteiras, de por que se establecen fronteiras entre un lugar e outro. E para facer isto, fixemos unha pesquisa educativa. Por unha parte, preguntamos aos profesores millores que había en España de geografía que nos dixeran que era o que se estaba a estudar na geografía da populación, na geografía da habitación, na geografía urbana, na geografía política, nos sistemas regionais, que era eles o que creían que se estaba a facer e, sobre todo, nos interesaba moito que debates había. Que era o que se formulaba e que debatían as persoas da geografía, porque nos entendíamos que a geografía non era única. A geografía era plural, había diferentes conceixoes e as persoas discutían sobre como impoñer o seu criterio para explicar un problema. Entón, aí empezamos a formación permanente. Empezamos a traballar coas persoas para preguntarlle que era o que pensaban sobre a geografía e sobre a historia. E, evidentemente, as ideas que tiñan de geografía e historia eran sencillamente unha conceixao moi tradicional, moi ligada ao que estudaron e, por tanto, unha conceixao xa pasada. Pero nos dixemos, bueno, vos queredes avanzar, queredes traballar en alternativas? Sí, entón había en España un sistema de formación continua que se chamaban os Teaching Center, os centros de profesores, onde ali acudían polas tardes os profesores para reunirse con outros e facer equipas de traballo. Isto foi o que nos viu moi ben a nós, porque estos profesores eran os que querían a mellor praxis. E esos profesores eran exemplo para outros. O que queríamos ver é como traballaban.
Pero nós, e en ese momento eu estaba, como dixo Sergio na presentación, liberado para traballar simplemente en formación dos profesores, non estaba na aula, non estaba nas turmas dun centro escolar. Eu o que buscaba era como programar e que recursos necesitaban esos profesores para programar algo diferente. Entón, editamos algo así como unhas 30 unidades didácticas diferentes, para primaria, para ensino medio, para todo, onde lle ofrecíamos unha guía para utilizar esos recursos. Pero, sobre todo, o que lle pedíamos era unha avaliación, que nos dixeran que pasaba na aula cando se traballaba desa maneira. E esas reunións mensuais aportaban un coñecemento impresionante para que despois puderase facer pesquisa educativa. É dicer, nos utilizamos o traballo de Steinhaus, de John Eliot, do que se chama investigación-asao ou investigación participante. Deixamos que eles puderan pensar como introducir estas novedades, pero despois non facíamos un sur e un suizo do que eles estaban a facer, sino que lle pedíamos a eles que fixeran unha avaliación do que estaban a facer, para cos informes que eles estaban a facer, poder determinarnos que estrategias docentes eran as millores para poder avanzar. En consecuencia, íbamos construindo, porque isto é un proceso de construcción de 5 anos, íbamos construindo un proxecto curricular que era un modelo, pero era un modelo de profesores que querían mellor praxis e que se basaba nun apoio que nos lle dábamos con programación e recursos. Era un proxecto que estaba pensado para facilitar a innovación, pero sobre todo o que buscábamos era que as persoas puderan darnos datos sobre que pasaba cando isto chegaba á aula. Porque a veces as boas intensoes dunha persoa que é profesora choca coas resistencias dos alumnos que están habituados a unhas tradisoes escolares. A min, por exemplo, moitas veces me teñen dito os alumnos: profesor, non faga vostedes os exames para pensar, faga exames como todo o mundo, que nos copiamos o que hai que copiar e xa está. Eu digo, non, aquí acordamos que temos que pensar, por tanto, vou facer exames para pensar. Non imos mudar cada 2 meses. Eso podese mudar no consumo, nas tendas online, pero no ensino hai outro tempo. Entón, todo iso, con moita paciencia, é o que vai dando lugar a que podamos variar, podamos mellorar un ensino dunha maneira máis crítica. E así, en un dos artigos que eu vos enviei para leer, que se titula Entre el decir y el hacer, ¿no? Porque moitas veces decimos moitas cousas, pero facemos o contrario. Eu aí o que resumín foi a cantidad de traballos que fixemos con tesis de doutoramento, con tesis de mestrado, onde eu tiven a sorte de participar como orientador, pero que iban fortalecendo todo este proxecto curricular. Un proxecto curricular que ten unha pesquisa de 35 anos agora acumulada. Pasamos entón ao seguinte para ver xa outra slide onde imos entrando na definición de educación escolar. A educación escolar para nós é, por unha parte, o que o profesor di que ten que cumplir. O profesor di que ten que cumplir un currículum escolar, que non pode facer o que quiser, vale? Porque hai un sistema escolar. Pero, por outra parte, nos estamos intentando seducir, argumentar que hai unha resposta académica que ven desde as declaracións da Unión Geográfica Internacional e novas propostas da didáctica que permiten facer innovacións para que el poda ser creativo. Entón, poñémoslle nun dilema que el ten que responder de forma persoal, individual, que é a seguinte. Nós sabemos que o sistema escolar, as institucións escolares, limitan, porque te din, ten 90 horas para desenvolver este programa, ali nos decimos no curso 24-25, por exemplo.
E ti tes que organizarte para dar 90 horas porque creas a expectativa nas autoridades educativas, nas familias e nos alumnos que vas dar ese conteúdo. Pero nos decíamos, iso sabémolo, pero tamén o sistema escolar deixa a posibilidade de que un profesor innovador cautive aos seus alumnos e cando ven un inspector ou unha persoa, autoridade académica, preguntar, o que se vai a topar é coa resposta dos alumnos de que van dicer estamos moi contentos traballando con este sistema. E ante iso, ningún inspector, ninguna autoridade educativa vai levar a contra. Porque xa non sería enfrentarse a ese profesor, sería enfrentarse a toda a turma. Por tanto, nos o que decimos é que coa resposta académica, coas novas propostas teóricas, é posible facer un ensino diferente. Pero iso non se pode fraguar en un mes. Eso é produto de anos. E hai que ir facendo pouco a pouco. Por eso nos decimos, calquera recurso educativo que entre na aula ten que ser testado, avaliado, e por iso crear un recurso educativo para nós supón 2 anos escolares. Entón, con todo isto, nós estamos intentando que haxa algúns profesores que fagan esta nova maneira de pensar. Pero para iso, seguimos, teñen que mudar tamén a maneira de entender a xeografía. E aquí estamos para nos definindo que é o obxecto da geografía. O obxecto da geografía, claro que é o territorio con diferentes escalas, o municipio, o estado, Brasil como país, o sea, comarcas, rexións, o mundo global, Iberoamérica, Mercosur, todo isto ten que estudiarlo. Pero tamén ten que estudar como se representa na cabeza das persoas o territorio, é dicir, o espazo persoal. O espazo persoal que dá lugar a identidades. E as identidades en Brasil están moi marcadas polo fútbol. O fútbol é o que crea as identidades de que ti eres de Fluminense, ou ti eres do Gremio, ou eres de calquera outra equipa. E esa equipa crea unha identidade, que tamén se crea esa identidade territorial moitas veces a través de tradições culturais, de festas culturais. Por tanto, hai un lugar vital, hai un lugar que ti pensas que é o teu, que non cho pode quitar ninguén. Bueno, pois iso tamén ten que ser explicado porque as crianzas queren saber por que lle gusta un equipo de fútbol, unha música, unha festa, Bueno, incluso eu aí aprendín en Brasil un conceito que non sei se utilizades no norte, que é o rolesiño. O rolesiño era algo que facían os adolescentes de Porto Alegre utilizando o centro comercial. O centro comercial é un espazo público, pero ten as loxas que son privadas. E entón eles, moitas veces, como tamén facían os meus alumnos, por eso a mí me gustou, porque era o que facían tamén os meus alumnos de Valencia, o sábado pola tarde iban ao centro comercial a xogar, a brincar, a facer cousas, e atopáronse cos guardias de seguridade que dixeron non, aquí non podes estar brincando e movendo. E dixeron, pero como que non? Entón montaron o que era o rolesiño que facían como se foran consumidores, entraban nos centros comerciais, pero despois brincaban por todo fora porque non tiñan capacidade de consumo, obviamente. Entón, isto é o que me deu lugar para pensar como ese lugar, o espazo comercial, para eles era ideal, porque eles se creían que eran consumidores, que era o que falamos nunha diapositiva anterior. Pois ben, isto ten que ser tamén avaliado. Non só temos que estudar o territorio, temos que estudar como se entende ese lugar vital, ese lugar persoal, ese lugar de identidade para unha persoa, que é unha persoa que ten 15, 16, 17 anos, os que foran.
E tamén o que temos que pensar é como entende o planeta Terra. Se entende que o planeta Terra é un lugar de recursos onde vai obter carbao, petróleo, onde vai obter textil para o seu vestido, onde vai obter metais para facer un carro, onde vai obter calquera coisa, ou a Terra é un lugar vivo que hai que cuidar porque temos que convivir nun lugar frágil e que se pode estragar como consecuencia do consumo. Entón, a partir de aí, vamos creando o concepto do espazo. E na diapositiva final, e con isto quero acabar, que xa me estou pasando do tempo, na slide final, imos ver como entendemos o espazo. Aquí está, con esta quiser acabar para deixar a idea clara. O espazo xeográfico, que sabemos que é diferente ao territorio, é a maneira que nos temos de representar o territorio. Entón, por unha parte está o espazo vivido, que é ese que crea unha serie de emoções e sentimentos. Hai persoas, eu, por exemplo, que me agrada pasear ao carón do mar porque me dá moita tranquilidade escoitar os son das ondas chegando á terra, e ese color azul do mar, ese aire que ven máis fresco, todo iso me produce unha serie de emoções, de sentimentos que xeneran en mí un comportamento, estarme relajado. En cambio, se estou no centro da cidade, moitas veces o barullo, sin darme conta, me pon a correr. O sea, eu vou camiñando e de repente me acelero. Por qué? Porque ves o barullo dos coches, os carros, quero decir, que están aí atrapallados todos no centro da cidade, que non te deixan mover, que entón, de repente cambias, tes un comportamento diferente. E incluso a veces pode ser un comportamento un tanto hosco ou diríamos, un comportamento casi agresivo, porque hai tanta tensión aí. Bueno, iso é un comportamento, e hai que estudar ese comportamento que teñen as persoas. É un bo tema para facer estudos sobre os espazos vividos. Pero depois está o espazo percibido, que é o que nos fan creer que é a realidade. Moitas veces se nos di es que a escola é un lugar simplemente para pechar os alumnos e que non estén na rúa. E hai alumnos que acaban creendo que é unha especie de cárcel ou cadea onde están ali encadeados porque non poden estar na rúa. Pero eso non é así. A institución escolar está creada para desenvolver as cualidades de cidadanía das persoas máis novas e que non estén sometidas a un traballo escravista. Eso foi a orixen da institución escolar. Por tanto, este espazo percibido, este espazo de que, bueno, a enchente, por exemplo, de Porto Alegre, é que, claro, como era un lugar baixo, tiña que ser así. E non sabemos que afectou máis a uns barrios que a outros, onde vivía a população máis precaria, tivo máis problemas, porque era máis vulnerable, era a que tiña máis necesidade de estar protegida, non estaba. O espazo percibido é o espazo das representações sociais. Eu non sei se en Brasil e no norte tamén tedes barrios onde decides, non, mellor aí non ir que é perigoso. Ese lugar a mellor perigoso é perigoso porque se creou esa idea de que é un perigo, pero despois a mellor as relaxoes que hai das persoas que moran lá son de compañerismo, son de cuidado duns para outros. Eu, por exemplo, cando estiven en Bogotá, dixeronme non vayas ao barrio Paraíso alá arriba, e eu subín con unhas persoas, certamente nos recollimos cando estaba xa casi de noite para evitar problemas, por si acaso, pero o que atopamos ali foron persoas moi hospitalarias que nos contaron a súa vida. Entón, moitas veces, ese espazo percibido é o que hai para crear un gueto, para crear un mundo onde non entres.
Eso créase moito nos barrios de inmigración nas cidades grandes europeas ou estadounidenses. Non é o mundo real, é un mundo generado polos medios de comunicación para decir este é un espazo pobre que non merece a pena. E este espazo, ademais, muda moitas veces do seu valor. Por exemplo, na España, os centros históricos das cidades eran espazos degradados, estaban caíndose as habitaxoes, os predios estaban fatal e non interesaban. Sin embargo, desde que temos tanto turismo en España, os centros históricos constitúen hoxe un parque temático, porque teñen edificios que son da época medieval, outros do Renacimento, outros do Barroco. Entón, son parques temáticos onde os predios que antes se caían están rehabilitados. Por tanto, este espazo percibido funciona en relación directa co valor económico, co valor histórico que se lle dá a un determinado territorio. O territorio non é así porque sí, é así porque se construe por medio da opinión pública. E finalmente está o espazo concebido, pensado, o espazo do poder territorial. O espazo que na España e en Brasil está determinado pola propiedade dos terreos e propiedade dos predios. A propiedade do territorio a que marca a ordenação do territorio. E a propiedade dos grandes propietarios é o que marca o crecemento das cidades. Por tanto, nós, cando traballemos coas crianzas e cando fagamos pesquisa sobre o que é a aprendizaxe da xeografía, temos que intentar chegar ao espazo vivido e enfrentarlo ao espazo percibido, o que lle din que é, e o espazo que se está organizando territorialmente. Eu teño moitos exemplos prácticos de como as persoas que traballaban comigo me traían 3 fotos de 3 espazos que era ao mesmo tempo espazo vivido, percibido e concebido. E eles explicaban por que era iso. A partir de aí, fixemos un estudo de a cidade onde vivíamos que resultaba novedoso para as propias persoas que vivían ali sempre. E isto é, e acabo así, o que me parece que é o gran valor da pesquisa da xeografía, que nos redescubre o territorio onde vivimos, porque o territorio onde vivimos é o espazo que nos desexamos que sea así e que moitas veces non pode ser tal como nos desexamos porque hai outras forzas sociais, económicas, culturais que din que ten que ser de outra maneira porque a cidade non é para vivir, senón para comerciar ou para visitar. E este é a gran lexao que podemos obter da pesquisa en aprendizaxe da geografía. Con isto conclúo a miña palestra para que podamos facer entón agora preguntas. Obrigada, professor Souto. É muito pertinente a sua palestra. Eu acho que nos deu um panorama importante, né, de como ocorre, como foram os desdobramentos políticos, sociais, né, na Espanha em relação ao ensino, que não está desvinculado de grandes transformações territoriais, globais, né, inclusive da globalização, que você coloca como um marco importante também, né, nessa questão da organização mesmo escolar, curricular, e também dos grandes acontecimentos, né, que se dão no espaço, tá? Eu agradeço, né? Tem aqui uma pergunta no chat também, daqui a pouco eles vão colocar mais algumas perguntas, mas eu queria, desde já, dizer, né, aos espectadores, né, que podem deixar suas perguntas, comentários no chat, para que a gente possa fazer um debate mínimo, né, até para que a gente possa
articular com os nossos conhecimentos que nós tivemos, né, no início da nossa disciplina, mas também com nos situar nesse panorama mundial em relação àquilo que nos aproxima e aquilo que nos diferencia nessa questão curricular e também do ensino de geografia, né? Então, temos uma pergunta aqui do Ricardo, né? Que ele é um aluno daqui do nosso programa de pós-graduação, e ele está perguntando como o professor pode equilibrar as exigências de avaliações externas, que aqui no Brasil nós temos, eu acredito que na Espanha tenha também, que você pudesse, inclusive, nos falar um pouco sobre como ocorre isso, com a necessidade de implementar uma metodologia de ensino inovadora na sala. Que ao mesmo tempo que a gente tem essa exigência, né, dessa avaliação externa, né, o privilégio, inclusive, de algumas disciplinas em detrimento da geografia, como é que a gente combina isso com essa necessidade hoje que nós temos de implementar uma metodologia inovadora em sala de aula, como, por exemplo, trabalhar com metodologias ativas, trabalhar com trabalhos de campos básicos, né? Pelo menos no bairro, na cidade. Então, eu acredito que essa pergunta venha nessa direção. E depois eu tenho uma outra pergunta aqui, tá? Mas sí, pode... Empezo con esta, que esta é unha pregunta moi boa de Ricardo. Eu creo que, ademais, tanto en Brasil como en Portugal como en España temos experiencias disto. Voume referir ao exemplo da preparação para a ENEM. En España chamamos de proba de acceso á universidade, en Portugal é a proba de bacharelato. É dicir, sempre há unha serie de probas externas que intentan controlar o que se realizou na aula e condicionan o que se fai na aula. Bueno, como fixemos nos isto? Nos o que intentamos foi falar cos profesores que organizaban estas probas e dixémoslle, a ver, vos que ademais traballades tamén na geografía, o que buscaredes é unha geografía que non este legitimada por unha conseixao do século XIX. Temos que buscar unha nova xeografía e temos que intentar, ademais, ter alumnos que se van a estudar geografía, se son alumnos que razonen ben, que escriban, que podan redactar un informe, que se son persoas que podan facer un traballo de avaliación ambiental, etc. Entón, logramos convencelos para que fixeran unha proba de acceso á Universidade en Geografía en Valencia diferente. Pero cal foi o problema que tivemos? A resistencia de moitos profesores do ensino medio, porque decían que iso eles non sabían como preparar aos alumnos para esta proba nova, que era un gran salto que dimos adiante. Entón, eu aí o que aprendín é que esos saltos que nos estamos intentando dar hai que darlos pouco a pouco. En Portugal, o proxecto nos propomos formou parte xa do examen do certificado de secundaria. Por tanto, quere isto dicer que hai novedades que se van implementando pouco a pouco. Eu creo que, por exemplo, o que fixemos, bueno, Sergio sabe moi ben porque fixemos un traballo xa hai tempo conxunto sobre as probas de acceso á universidade en Portugal e en España comparado. Era un congreso de geografía en Madrid, si se lembra él, e despois incluso fixemos outro en Guimaraes, penso tamén, porque efectivamente este problema que plantexa Ricardo é fundamental. Un profesor que dá aulas no 12º ano e que sabe que despois os seus alumnos van ser cualificados, van ser seleccionados e que iso lle pode frustrar para que non podan estudar na universidade, ten unha preocupación persoal enorme. Os profesores en España, un dos momentos máis críticos é cando os alumnos van ao examen de acceso á universidade e cando lle dan a cualificación, moitas veces pensan que lle están dando a cualificación deles como profesores. Eu digo, vamos a ver, se ti fixeches ben o traballo como profesor, os alumnos tamén teñen a súa responsabilidade. Non pode ser ti responsable de todo. Pero é certo que aí hai un factor emocional que te condiciona. Por tanto, hai unha estrategia que é intentar convencer as persoas que poñen as probas do ENEM
o da proba vestibular, non? Que sería antes. Pero tamén hai outra cousa que é ir pouco a pouco mudando os hábitos. Cando ti tes un aula de geografía que poda ser 90 horas, ti podes dedicar 10 horas a facer unha innovasao. Unha innovasao que pode ser desde preparar unha saída escolar e ver despois o que biches, porque moitas veces eu lle dicía aos meus alumnos, a ver, que é o que vedes? E eles non miraban nada. Tiñaslle que axudar a mirar, porque mirar, por exemplo, unhas fachadas dos predios que tiñan ferro e que tiñan madeira e que tiñan figuras barrocas, eles non o miraban porque pasaban por ali todos os días e non lle chamaba atención. Entón, que é o que podemos facer? Ir metendo pequenos anacos de innovasao e, sobre todo, crear equipas de traballo. Cando unha persoa que está facendo as probas do ENEM ou que está facendo as probas vestibular observa que há moitos profesores que están facendo cousas pequeniñas pero que lle dan sentido ao seu labor profesional, acabarán cambiando, acabarán mudando. Nos, xa digo, podemos dicer que tivemos máis eco, máis escoita activa por parte de profesores universitarios e moita resistencia en profesores que veían que se rompía a maneira que tiñan eles de traballar na aula e entón hubo uns debates, a verdade, eu lembrome personalmente de debates moi consistentes, duros, difíciles, en aulas onde estábamos a mellor aí 120 profesores que eran os que representaban a toda Valencia nas aulas. Entón, a pregunta é moi importante e eu creo que non queda outra que ir pouco a pouco e saber que isto é unha carreira longa, que a innovación non se pode facer dun día para outro. Non sei se Ricardo, claro, sería bo que dixera se estaba de acordo co que el preguntou a resposta. Non escoito eu agora. Foise o som. Ótimo, Agora sí, professor. agora sí. Tem mais duas perguntas aqui. Sim, sim. A terceira, né? O nosso teto é até às 16 horas e a gente vai dialogando com os estudantes, né? Para que a gente possa ter mais clareza, né? Dessa questão da Espanha. O Arnóbio, ele está perguntando aqui, né? Gostaria que o professor explorasse um pouco mais como as escolas geográficas, sobretudo a escola francesa, repercutiu ou de que modo contribuiu na formação de professores na Espanha, na escola francesa. Porque ele complementa aqui dizendo que, por exemplo, no Brasil, as concepções da escola francesa foram marcantes para a formação, né, no Brasil, inclusive para o pensamento de Milton Santos. Como essa tendência repercutiu na Espanha, né? Essa é a primeira pergunta. Você Claro, queria outra? Sí, non. É óptimo o que di, Amobio, en España é moi importante porque a geografía española nace como auxiliar da geografía francesa nos estudios regionais. En España, a geografía na época franquista se consolida a partir dun grupo religioso que se chama Opus Dei. E aí há figuras como José Manuel Casas Torres, Floristán Samanes, Higueras Arnal, son persoas que traballan en Madrid, Zaragoza, en Pamplona, Rosario Miralbés Vedera en Santiago, Pilar de Torres tamén en Santiago. Bueno, son persoas que están moi ligadas a este movimento que estudan geografía en relación co que se estaba a facer no regionalismo francés. Bellot Garnier, moito máis, por suposto, que o que estaba a facer, por exemplo, Pierre Georges en ese momento en Francia. Entón, a repercusión é moi grande porque, tal como expliquei na palestra, isto vai ligado a unha conseixao da historia. En España chega a xeografía de Vidal de la Blas xunto con
el Petit Lavis es un historiador que o que nos fala é da necesidade de buscar os oríxes da historia na antigüedade. Como si España se constituira a partir de Pelayo e a Reconquista, ou como si Portugal empezara a partir de Afonso Enríquez, non? Como si eso fora o que explica Portugal ou o que explica España. Entón, estas dúas conseisoes da historia da geografía é a que formou a maioría dos profesores que deron aulas nos que se chaman institutos ou liceos de secundaria de ensino medio na España. Esta conceisao, como se foi organizando ao longo de moitos anos, vamos poñer, por exemplo, desde o ano 1950 ata o ano casi 2000, e con persoas como Pedro Plans, unha persoa que precisamente leva a didáctica todas estas conseisaos de Floristán, de Ferrer Regalés, Higueras Arnal, bueno, moitas persoas que traballaban na xeografía académica, non? Entón, a conceisao francesa é moi grande e con isto non hai que desvalorizala. Había estudos moi bons da xeografía francesa, de estudios locais. A institución Fernando Católico de Zaragoza ten editado unos folletos sobre xeografía local moi bons. Eu non lle quito valor. O que ocorre que deu a idea de que a xeografía era un singular. A xeografía é a xeografía nacional e non un plural. En xeografías hai as concepcións, por exemplo, eu lembrome sempre da influencia que tuvo en unha serie de profesores a figura de Horacio Capel, que nos puso en contacto con outras xeografías que había no Reino Unido, que había en Suecia, por exemplo, tamén con Jorge Gaspar. É dicir, bueno, a xeografía cuantitativa, a xeografía radical, a xeografía da percepción. Entón, nos van abrindo mundos. Milton Santos, por exemplo, tamén foi moi importante en nós para ver outras conseisoes do mundo. Conseisoes do mundo a través do ensino da geografía. Por tanto, estas cuestións epistemológicas eu sempre as tiven no programa de formación dos profesores en secundaria. Era unha cousa que os que viñan do grado de geografía, que nunca chegaba máis do 5%, o veían moi ben, pero os que viñan do grado en historia ou de historia de arte o veían como unha cousa moi complicada, moi difícil, porque había que intentar ligar a historia da ciencia coas escolas en geografía, non? Por tanto, respondendo ao obvio, sí que na España a influencia foi decisiva e se abren campos novos a partir dos anos 2000, 1990-2000, pero son campos minoritarios. A geografía mayoritaria é a geografía francesa, sin lugar a dúbidas. Isso, muito bem. Eu imaginava, né, que a geografia francesa tenha tido uma grande influência na geografia espanhola, né? Muitíssimo. Professores que são clássicos, né, professor Horácio, outros professores que, assim como Milton Santos, né, também tiveram grande influência da geografia francesa, né? Nós temos mais uma pergunta, agora da Gabriela Cunha, né? Ela faz a pergunta e também explica por que está perguntando, né? Professor, queria que você comentasse sobre a seguinte indagação. Como ensinar a geografia sob uma perspectiva igualitária em um sistema capitalista marcado por profundas desigualdades? É o nosso desafio, né? Aí ela coloca que eu fiquei reflexiva sobre essa indagação no momento em que você falou que, infelizmente, o direito à cidadania nessa sociedade globalizante se condiciona pelo poder aquisitivo, né? E imagine como é desafiador ensinar uma geografia igualitária em uma pequena cidade do interior do Ceará, marcada por profundas desigualdades. Então, é uma pergunta bem reflexiva, né, que claro. Tu consegue responder? Claro, eu creo que isto está moi ligado a
práctica de Gabriel, que seguramente coñece no interior de Ceará e eu coñecí nos barrios periféricos de Valencia. A mí unha cousa que me chamou moita atención, que me fixo poñerme así en guardia e estar moi atento, foi asistir a como nunha situación do cotidiano uns alumnos criticaban a outros porque compraba a roupa e os zapatos no que chamamos ali o mercadillo, mercado ambulante, vale? Que ali van persoas que moitas veces están relacionadas con grupos sociais desestructurados, incluso ciganos, van vender de forma máis barata pois roupa e calzado que moitas veces é falsificado. En vez de chamarlle Adidas, chamarlle Cadidas e cosas así. Bueno, entón, eu chamoume a atención e me puse un pouco violento cos que estaban a criticar aos outros. En español se di, tú tienes ropa de mercadillo. É dicir, ti compras a roupa que vale moi pouco, que é falsa, que non é boa. E claro, eu lle dixen, bueno, vamos a ver, por que isto é negativo? Que é o que vos estades valorando en unhas Adidas ou unhas deportivas que teñan outro nome, non? E por que facerlle publicidade ainda por enriba ás grandes empresas? E eles decían porque lle daba prestigio, é dicir, porque eso vendía un xogador de fútbol, eso anunciaba un xogador de baloncesto e, por tanto, era algo importante. Entón, foi onde, digas ao que me di Gabriel, onde eu dixen, bueno, pois entón estamos simplemente funcionando como consumidores, pero despois imos ver que é o que facemos na vida cotidiana para ser felices, simplemente consumir ou facer outras cousas. Entón, iso deu lugar a outra actividade que foi facer un cronograma do que facíamos cada hora do día e os 7 días da semana na familia. Entón, o mellor, ás 8 da mañá estábamos indo para a escola a traballar, pero ás 4 da tarde chegábamos a casa e saíamos xogar cos amigos en tal sitio. Bueno, entón, que era o que valorábamos máis? Xogar cos amigos ou comprar unhas Adidas? Entón, foi cando empezamos ver como podíamos integrar esa cidadanía, ese uso do espazo público como un valor importante. Pero isto é algo que hai que ir facendo moi pouco a pouco. Tampouco creo que exista unha solución mágica e a corto plazo, sino o que hai que estar moi atento, unha escoita moi activa do que falan entre os alumnos, entre eles, para ver que conseixoes teñen da vida. E as conseixoes da vida que tiñan aí era que se ti utilizabas unhas deportivas que anunciaba un xogador de fútbol ou de básquet ou que eras importante. Pero se ti estabas a relacionarte coas persoas despois de clase, eso daba igual, eso non era importante. Bueno, pois, que era o que te facía máis feliz? Levar esas deportivas ou estar xogando cos compañeiros nun sistema de máis igualitario onde cada un intentaba fortalecer o equipo a través das súas cualidades. Bueno, eso foi como traballamos e despois o que intentamos foi racionalizar todo iso a través, mira, creo que teño aquí nos facemos deste tipo de cuadernos moi pequeniños e entón precisamente vai sobre este problema, non? O problema é como as actividades económicas son consecuencia de unha desigualdade. Entón, a pregunta que nos facemos é: ¿todos necesitamos lo mismo para poder vivir? Bueno, isto está en valenciá, porque se utiliza nas aulas de valenciá. Pero o problema que traballamos aquí neste folleto é se as persoas utilizamos todos os mesmos ideais e se non necesitamos o mesmo para vivir, que é o que necesitamos e por qué? Entón, aí aparece unha xeografía económica diferente. Por tanto, respondendo a Gabriel,
dúas cualidades do profesor para intentar traballar unha perspectiva igualitaria. A primeira, escoitar con moita atención o que din as crianzas e ver os comportamentos das crianzas. E, en segundo lugar, buscar na geografía características dunha geografía económica que sexa máis crítica, máis alternativa, e que non fale simplemente do sector primario, secundario e terciario, sino que fale de como o mundo do traballo, o mundo do consumo se integra no ecosistema mundial. Ótimo, professor. Agora chegou mais algumas perguntas. A minha eu só estou sempre deixando por último, que a gente quer ouvir os estudantes, né? Nesse momento. Professor Sérgio, você queria comentar alguma coisa nesse debate? Ligue o som. Não, então já agora eu gostaria só de salientar uma ou duas coisas, pronto. A primeira, a geografia e o ensino da educação geográfica, pegando nas palavras do professor Souto, são uma construção social e política, e nós temos que assumir o caráter político da educação geográfica. Ela é sempre política, apesar de a geografia ter vergonha de o dizer. E, portanto, se eu tenho um projeto de construção comunitária, este é um projeto político. E, portanto, a geografia tem que estar no combate político. Eu aqui estou a agarrar as primeiras palavras. Depois, em relação, eu julgo que as perguntas têm sido muito interessantes, portanto, eu quero felicitar, se me é permitido, os seus autores. Como é que a geografia pode construir um mundo, como é que a geografia pode pretender construir, ajudar a construir a igualdade no mundo de contrastes? Eu penso que a educação geográfica, tal como vem nas cartas internacionais de educação geográfica, tão mal e alguma culpa também própria, penso eu, tão mal difundidas no Brasil, eu penso que há uma referência que é a dos direitos humanos e a das declarações da ONU sobre os direitos humanos. E, portanto, eu penso que a educação geográfica tem de ter nos direitos humanos e na defesa dos direitos humanos de cada pessoa uma referência na educação geográfica. Depois, então, só mais duas notas. Também, obviamente, em Portugal, e eu vou dar o caso que me é mais próximo, que é o do projeto que nós propomos, que nós já vamos no 15º ano. Eu costumo dizer que os problemas nas resistências não estão frequentemente nos alunos, estão muitas vezes nos colegas que resistem a uma inovação, como referiu o professor Souto. Pegando também nas palavras, o professor Souto teve sempre o cuidado de sublinhar que estes são processos lentos, são processos de reforma, não há revoluções do ensino. A experiência portuguesa disse que quando se pretendeu mudanças radicais, isso é muito bonito do ponto de vista teórico, mas são processos de mudança. Nós não mudamos, não alteramos as nossas práticas, as nossas culturas escolares, os nossos códigos disciplinares, para pegar no professor Cuesta Fernandes de um dia para o outro. Só para dizer que em Portugal, e agora eu vou mesmo, há uma introdução, ou tentativas de introdução da escola anglo-saxónica, que é distinta da geografia, e é interessante
como ela, de alguma forma, foi rejeitada, ou seja, uma geografia mais quantitativa, mais impessoal, mas também com aspectos positivos, sem dúvida, de trabalho de campo local, mas ela esbarrou numa tradição da escola francófona que, do meu ponto de vista, tem um problema, tem virtudes. Quando se faz boa geografia nas várias escolas, tudo bem. A minha, a minha acusação, enfim, no sentido mais académico, é de que a escola francófona tende a legitimar o mundo das desigualdades a partir dos recursos, ou seja, se nós não temos boas condições de vida, aqueles que têm melhor clima, melhor relevo, até podem viver, é normal que vivam bem, e e aqueles que vivem pior é porque o clima é mais difícil, as produções são mais difíceis, quando na realidade isso não é assim. Pronto, eu acho que É. também é interessante nós, pronto, fazermos esta troca de notas. Isto não é propriamente uma conferência formal. Era No, isto Sim, que eu agora gostaria isto de está dizer. moi ben, e se me permite, Glauciana, eu quisera aplicar o esquema do espazo vivido, percibido e o espazo concebido as palabras sim. de Sergio, para que se poda ver. Cando falamos das desigualdades, seguramente por unha conseixao ética da vida, a nós as desigualdades lastímanos, nos crean un daño na nosa percepción do mundo, porque vemos persoas que están infravaloradas pola súa conceixón de consumidor, vale? Entón, iso, o noso espazo vivido e nosa maneira de ver, por exemplo, uns predios abandonados, mal construídos, con escaseza de infraestructuras, nos crea unha sensación de combate. Eso sería o espazo vivido. Pero despois está o espazo percibido, que, como acabas de dicer, está moi relacionado coa política. Porque nós creemos que a política é a que fan os políticos. Eu sempre digo que aí hai un gran error. A política supera aos políticos que representan a política. Eles son representantes. Pero a política é a maneira de concebir unha vida comunitaria. E, por tanto, sería bo que nestas cousas nos empecemos a utilizar ben o concepto de política, como, por exemplo, se falamos da cidade, a cidade é un espacio morfolóxico, a URSS, un espacio de identidade cidadán, a civitas, pero tamén é a polis, a forma de organizar esa convivencia. Entón, teríamos que falar moito, pero o espazo percibido sería a idea que temos dos políticos e a idea que debemos formular da política como construción comunitaria. E, por último, está o espazo concebido. Eu sempre defendín, o sabes ben, Sergio, a idea iberoamericana da geografía, porque frente ás declarações da UGI, moito máis vencelladas ao mundo anglosaxón, e, por exemplo, as características dos conceixaos espaciais geométricas moi ligadas a Piaget, eu defendín moito máis a vida cultural, onde se van plasmando esas diferencias de países, de territorios, de persoas, por tanto, de desigualdades, que buscamos unha maneira de encontrar, de solucionar ese problema das desigualdades desde as diferentes localidades. A mí sempre me chamou a atención cando falaban os profesores do mal que se estaba en España por as moitas horas. Digo, bueno, pois iré a Brasil ou iré a Argentina, que teñen dobles horarios polas mañáns e pola tarde, e saberedes o que hai que poñer en unha escala iberoamericana moitos problemas para que os podamos entender. E, por tanto, esa geografía do geoforo a mí me parece que é unha alternativa moi bonita, e os invito a UBA e a Glauciana e a todos os colegas a participar no geoforo,
porque aí se está construindo un coñecemento compartido. A mí me emociona ver que hai algúns foros que chegan a 400, 300 intervenções para intentar construir colectivamente algo diferente, algo que se pensa, e despois aparecen, a vez, en certas ocasións aparece a idiosincrasia, a identidade, por exemplo, de Brasil sobre o ecosistema, coa Amazonía, co problema da selva amazónica, e en España aparece o problema da sustentabilidade asociado ao liso, de como se recolle. Pois esas identidades que teñen un punto común, é dicir, como utilizamos nós o planeta, como se utiliza o planeta, é o que crea unha conciencia internacional e eu penso que hai que utilizarlo, non a través do que fora ou do que fora. Bueno, sinto falar moito, tendo a falar moito. Se ides preguntando, mellor facemos dúas preguntas e fechamos o acto hoxe, pero eu diría que sería moi importante. Sí, dúas preguntas máis e eu... Sí, vamos coas preguntas. Bom, da Ivna Pedrosa, ela coloca aqui, Ivna Pedrosa é um estudante de doutorado da área de cartografia e ensino. Ela é especialista na área de cartografia tátil, né, para cegos e deficientes visuais de baixa visão. Professor, nas suas discussões, observei a crítica construtiva sobre o uso mecanicista da cartografia reduzida à mera localização. Aí ela completa que gostaria de saber que estratégias ou exemplos concretos o senhor poderia partilhar sobre o ensino de geografia para deficientes visuais através da cartografia tátil. Que é aquela, né? Sim. E nós temos... Posso fazer a outra pergunta? Sim. Sim, assim finalizamos com... A Rejane também é uma pesquisadora do doutorado. Ela trabalha com etnogeomorfologia, né, nas comunidades. Né? Professor Gonzalez, na Espanha, os conhecimentos das comunidades tradicionais, como agricultores, são utilizadas na aula de geografia na educação básica? Tá? Então, uma pergunta, né, sobre os exemplos concretos, sobre cartografia tátil, e a Rejane, que pergunta sobre os conhecimentos das comunidades tradicionais, por exemplo, como agricultoras, elas são usadas no ensino de geografia, tá? Ben, pois, eu, sobre a primeira pregunta, o que pregunta Ivina, eu podo aportar pouco porque traballei sempre coa axuda dunha organización que existe en España que se chama UNCE, Organización Nacional de Cegos. Entón, cando eu traballei con alumnos que tiñan deficiencias visuais, viñan eles e apoiaban ese tipo de traballo. Aí foi onde eu coñecín que efectivamente é unha cartografía táctil, o Centro Histórico de Valencia e incluso parte do patrimonio histórico de Valencia a nivel de cidade, cando ti paseas, podes ver, podes tocar esa representación dunhas torres, dunha catedral, unha sé, do que ti estás diante dun edificio. Pero eu, cando falaba da necesidade de superar a cartografía mecanicista, falaba tamén da cartografía social, de como se pode facer un traballo de representación social do territorio. Eu a primeira experiencia que tiven foi en Cali, en Colombia, coa Minga, que estaban facendo representacións do territorio a partir dos intereses das persoas que facían comunidade. E iso me chamou a atención. Igualmente, e en ligación ao que preguntaba Ivina, as persoas con algún tipo de deficiencia poden invitarnos a construir unha cidade inclusiva. Como fixemos iso? Nos a unha actividade que facemos en formación de profesores que lle vendamos os ollos a algunhas persoas e as levamos en cadeira de rodas para recorrer lugares da cidade e que digan que foi o que pasou pola súa cabeza cando estaban facendo. Non fan cartografía esencialmente,
fan unha representación máis esquemática entre gráfico e plano, un plano moi sencillo, moi esquemático. Pero sí que a partir de aí, as persoas que fan esta experiencia de formación, empezan a ver como a cidade ten que ser aberta e inclusao. Non pode ser unha cidade con obstáculos como existían para poder camiñar, para poderse desplazar persoas que a veces incluso poden ser persoas como máis ou pais que van cun carriño de bebés e que teñen dificultades para pasar dunha beira rúa a outra berma porque está todo estragado, está todo levantado, non? Entón, ese tipo de experiencias debíase registrar. Eu confeso que ainda non o fixen, non fixen máis que algúns intentos de entender esa realidade e que me faltaría avanzar no que di Vina de buscar unha cartografía máis específica para persoas que viven a cidade, porque isto outra vez o espazo vivido, viven a cidade con outras características persoais. E o que se demostrou nesas actividades de formación que fixemos na Universidade de Valencia é que as persoas cando lle poñían unha venda nos ollos, cando levaban cadeira de rodas, veían a cidade de forma moi diferente a como veían eles normalmente. E respecto á segunda pregunta sobre as comunidades tradicionais de agricultura que plantexaba, creo que era Regina, eu teño unha experiencia sempre que me parece moi positiva. Foi contactar con agricultores que son persoas que Rejane, que planteaba a das comunidades tradicionais. Estos son agricultores que ademais venden agora na casa, ti fas a comanda por internet e despois te traen o produto directamente do campo e evitan, por tanto, intermediarios, non? E ese contacto que eu tive en primeiro anecdótico, casual, foise convertindo sempre no mestrado de profesorado de secundaria nunha actividade que facíamos sempre un día enteiro visitando as plantasoes, as formas de traballar na agricultura. Que foi o que aprendimos aí? Primeiro, que eses conceptos que se estudan en geografía, open field, bocage, terras abertas, terras fechadas, non teñen ninguna autoridade cando un se achega ao traballo do agricultor. O traballo do agricultor é que podo producir, que poda vender para poder subsistir, para poder seguir vivindo. E que podo facer para evitar o consumo de adubos, de insecticidas, de produtos químicos no agro. Entón foi cando descubrimos, coa axuda dun bo profesor do Instituto Politécnico, unha cooperativa que traballaba con bichos, con insectos, que se comían uns aos outros. Entón, o que chamaba a atención a moitas veces os meus alumnos cando iban ali é que veían unhas plantas que decían, estas plantas por que están aquí? Porque esas plantas eran as que permitían que ali viviran unha serie de insectos que despois acababan comendo os que eran malos para certos cultivos. Isto que se chama entomología, o nome científico, foi un descubrimento para os alumnos, pero tamén foi un descubrimento ver que non só deixaban de utilizar produtos químicos, sino que tamén non cultivaban co xeito que lle decían as grandes empresas que viñan, en principio, a comprarlle a eles os produtos e que despois a deixaron porque eles, como digo, o que adoptaron foi a venta directa ao mercado local, ao mercado da cidade. Entón, resumindo, a proposta de Rejan foi unha experiencia inolvidável para os alumnos. Era a primeira vez que a mellor veían cenouras ou que veían produtos que eles pensaban que aparecían no supermercado que non sabían de onde viña. E cando veían que viña debaixo da terra, pois chamaba moito a atención ver, por exemplo, esos produtos. Entón, eu creo que iso é o que ten que facer tamén unha persoa de xeografía. Abrirse a novos horizontes, aproveitar calquera oportunidade. Para min foi unha oportunidade casual atopar
esta cooperativa de persoas que eran agricultores tradicionais, pero con coñecemento académico, porque estaban apoiados por un profesor do Politécnico, da Universidade Politécnica. E cando me dixeron, oye, queres integrarte? Dixen inmediatamente, claro que sí, porque estou seguro que aquí podo aprender eu e poden aprender os meus alumnos moito. Entón, eu creo que hai que abrir a universidade a estas experiencias novas e a partir de aí invertir tempo na pesquisa. Ótimo, professor, muito bem. Eu queria destacar aqui a presença, né, de alguns professores, a professora Rosemi, de Santa Catarina, né, deu uma boa tarde aí para todos nós. O Juan Martim, agradeço a participação desde a Óptimo, Espanha. profesor, que nos axuda moito, un magnífico profesor. Porque uma transmissão assim alcança muitas pessoas, né, professor? Além dos nossos estudantes também, né? E o Wellington Novaes, que é um estudante lá do sul do Brasil, também está aqui com a gente, né? E outros, né? O Arnóbio deu saudou, né, os colegas que estão participando, é uma forma de acolher também aqui desde a Universidade Vale do Acaraú, né, que de onde está vindo, né, sendo realizada a transmissão. A Vanice também, professor, um abraço aí para todos nós, né, da Vanice também, que é lá do sul do Brasil. E é importante porque nesses espaços a gente também se encontra, né, são colegas que a gente só vê nos eventos, né, e que também estão desenvolvendo pesquisas importantes sobre o ensino, né? No caso, a Vani sobre a pedagogia e esse encontro com a geografia, que é muito importante, né? Esse diálogo, tá? Então, desde já, né, eu queria agradecer a presença do professor Souto, eu acho que foi uma grande aula, deu para nos situar também nesse contexto da Espanha, nessa relação também com o Brasil, e ao professor Sérgio, né, pela oportunidade que ele vem nos dando nessa relação entre o IGOT, o Programa de Pós-Graduação em Geografia da UVA, da gente sempre caminhar aí, abrindo os horizontes dos nossos estudantes. E essa ideia de chamar os colegas foi importante e muito, né, tem muita ideia também do professor Sérgio, né? Então, eu agradeço também ao professor Mas Sérgio. eu peço desculpa, eu peço desculpa de interromper o protocolo para dizer que, bem, para saudar a professora Vanice, que na realidade neste momento está na Universidade de Valência com o professor Olha, Diego e com o professor Souto. Pronto. que ótimo. O Nós, día no fundo, 17 verémonos. A próxima constituímos semana. uma rede. E depois dizer que o mérito desta abertura, desta partilha, é fundamentalmente da professora Glauciana e, portanto, eu quero aqui aplaudi-la, não é? Fica-lhe bem ser humilde, mas o mérito desta partilha é sobretudo seu, colaborando eu com muito gosto. Muito obrigado. Professor Souto, professora queira Glauciana. fazer... Sí, eu o meu agradecemento porque foron 2 horas intensas de preguntas, debate e poder expor brevemente o que está a suceder na España, como funciona, e eu espero que, sobre todo, permita desenvolver a pesquisa desde a Universidade do Val de Acaraú e que tamén se participe no Geoforo. Eu teño moito interés en que o Geoforo vaya fortalecéndose desde diferentes lugares de Brasil para que se cree unha comunidade crítica de persoas que teñen as súas ideas e que as expón valentemente, non? Que se expoñen para dar a coñecer o que pensan. E máis nada, foi un placer traballar hoxe convosco. Então, eu queria agradecer a todos e todas nesse momento
E nesse momento a gente encerra essa tarde importante. E na próxima quarta, no dia 15/10, nós estaremos dialogando com o professor Sérgio Claudino, né, que vai expor a sua experiência a partir de Portugal. Tá? Um abraço e até quarta. Um abraço.